Un millón de pasos para reclamar que esta provincia teña unha administración local que reparta os fondos que chegan a ela de xeito obxectivo entre todos os concellos, con independencia da cor política. E facémolo na compaña de alcaldes, alcaldesas, concelleiros do Partido Socialista desta provincia que están fartos do reparto clientelar que durante décadas leva facendo unha dinastía que se apropiou dunha administración pública. O Partido Socialista vai a defender os principios de obxectividade, transparencia, equidade e reparto xusto como fai o plan local que se utiliza no resto de deputacións socialistas de Galicia e como se fai no resto de administracións públicas de toda España. Faremos un esforzo por Ourense, donde camiñaremos para facer os máis de 500 kilómetros que nos separan de Madrid por turnos sen parar de noite e de día para loitar por esta provincia. Agradecemos ademais a presencia de representantes das provincias de Coruña, de Lugo e de Pontevedra. É o momento de loitar por Ourense, é o momento de ter o apoio de todos e nós de loitar por esta provincia. 1 millón de pasos por Ourense é o que imos a facer. Ímolo a facer porque nos sale de corazón, porque creemos que é a única maneira de que España saiba de verdade o que ocurre aquí.